Terra plana, cuestións frecuentes. Por Eric Dubay. 1. Como sabes que a Terra non é un globo xiratorio? O asunto da Terra plana foi denigrado, mofado e menospreciado como o máis chiflado dentro de todas as teorías da conspiración. Foi marxinado, burlado e ridiculizado durante séculos como se fora unha vetusta e ignorante cosmovisión non científica. Pero os feitos do asunto están lonxe delo. Cando se examina a fondo e se investiga dilixentemente cunha mente aberta, calquer pensador crítico e escéptico encontrará que, en realidade, a terra bola espacial inclinada tambaleante e xiratoria promovida pola NASA e ensinada nas escolas é algo verdadeiramente ridículo e non científico. As seguintes son 20 maneiras coas que calquera pode demostrar por sí mesmo que a Terra é un plano estacionario nivelado. 1. Sentido común. Nunca se exaxerará ou enfatizará demasiado o importante de darse conta de que a forma máis obvia de saber que non estamos xirando sobre unha pelota é o sentido común e a experiencia vivida. Sempre experimentamos e sempre experimentará un mesmo que estamos vivindo nunha terra inmóvil co sol, a lúa e as estrelas xirando unha e outra vez sobre nós. Isto é sentido común e é o que cada persoa no mundo experimenta persoalmente todos os días da súa vida. Ensínasenos a crer o contrario ao noso sentido común e experiencia desde a infancia. Dísenos que a xente vive na parte de abaixo da bola xiratoria da Terra, en Australia, onde viven cabeza abaixo en relación cos que residen no hemisferio norte, mentres unha forza invisible suficientemente forte como para manter a xente, edificios e océanos pegados á dita parte inferior dunha bola xirando a gran velocidade, pero suficientemente débil como para permitir que paxaros, insectos e avións despeguen e voen con facilidade, mantén a atmósfera da Terra en perfecto equilibrio e a todo o mundo firmemente na superficie sen aplastarnos. Podemos ver claramente que o horizonte é horizontal, pero dísenos que se curva. Podemos sentir que a terra baixo os nosos pés está inmóvil, pero dísenos que se move. Podemos observar as luminarias xirando ao noso arredor, pero dísenos que somos nós os que xiramos. É obvio que as estrelas son estrelas, pero dísenos que as estrelas son soles. Podemos ver que o Sol é máis grande que as estrelas, pero dísenos que as estrelas son máis grandes que o Sol. Podemos ver que o Sol e a Lúa teñen o mesmo tamaño, pero dísenos que o Sol é 400 veces maior. É obvio que arriba é arriba e abaixo é abaixo, pero dísenos que non hai tal cousa. Como afirma o autor da Terra plana, David Ward Scott, co astrónomo moderno teóricamente non hai nin arriba nin abaixo, aínda que a súa experiencia desminta o seu aserto cada vez que mira cara arriba aos ceos ou cara abaixo á Terra. Tal aberración do intelecto é realmente digna de lástima. O filósofo do século III, Lactantius, estaba igual de perturbado por semellante idea e afirmou: unha esfera onde a xente do outro lado vive cos pés sobre as súas cabezas, onde a chuvia, a neve e o granizo caen cara arriba, onde árboles e cultivos medran ao revés, o ceo queda máis abaixo que o chan? A antiga maravilla dos xardíns colgantes de Babilonia non é nada comparada cos campos, mares, cidades e montañas que os filósofos paganos creen colgando da terra sen apoio. Realmente, a idea de que as persoas están de pé, os barcos navegan e os avións voan todos cabeza abaixo en certas partes da terra, mentres que outras están inclinadas a 90 grados e en todos os demais ángulos posibles, é absolutamente absurda e unha afrenta ao sentido común. De feito, o sentido común é a primeira víctima da crenza no globo. Ningún neno ou home non adoctrinado concluiría ou incluso concebiría, se tivera a man os seus propios recursos e en base ás súas propias observacións persoais, que a Terra é unha bola xirando arredor do Sol.
Cando os nenos son adoutrinados desde unha escasa idade a abandonar o seu sentido común e experiencia vivida dunha terra plana xeocéntrica en favor deste modelo do globo heliocéntrico sen sentido ensinado nas escolas, un cisma ocorre na súa psique. Xa non poden confiar nos seus propios sentidos e experiencia, e no seu lugar deben confiar en información completamente contraria a elo, ensinada por supostos expertos e figuras de autoridade que insisten en que a súa versión da realidade é correcta. Cando os nenos ven que cada adulto ao seu arredor cree de todo corazón no globo xiratorio e oe que só os nosos ignorantes antepasados non científicos creron o contrario, abandonan rapidamente a evidencia empírica dos seus sentidos e adoptan o prevalecente modelo sen sentido. Como indicou o autor da Terra plana E. Skinny, o que fixo a fábula da Terra xiratoria é demostrar o terrible poder dunha mentira. Unha mentira ten o poder de facer dun home un escravo mental que non se atreve a respaldar a evidencia dos seus propios sentidos. Nega o plano e o obvio movimento do sol que ve ante el cando sinte estar de pé sobre unha terra desprovista por completo de movimento, e ante a suxerencia de outra persoa está disposto a aceptar que está xirando furiosamente. Cando ve un paxaro voando e avanzando sobre o terreo, está disposto a crer de verdade que o chan está viaxando un gran número de veces máis rápido que o paxaro, e por último, para defender a imaginación de calquer tolo, está disposto a acusar incluso ao creador de haber formado a mentira dos sentidos. 2. Fotografías falsas. Unha das razóns principais polas que unha persoa promedio cree que o mundo é un globo é polas imaxes da Terra globular e polas imaxes de vídeos proporcionadas pola NASA e outras axencias espaciais. Centos de tales imaxes e miles de vídeos amosando un globo terráqueo están dispoñibles gratuitamente en Internet, pero a maioría das persoas nunca as examinarían críticamente con ollo escéptico. Desde as primeiras fotografías ata as últimas transmisións en vivo, a NASA e outras axencias espaciais do mundo continúan sendo expostas polos seus trucos de cámara ao estilo de Hollywood. Cando se comparan, contrastan e investigan a conciencia en busca de inconsistencias, dá como resultado que todas e cada unha das imaxes e vídeos que mostran unha terra globo foron manipuladas de algunha maneira. Todos os vídeos do globo, por exemplo, lógranse utilizando a lente de ollo de pez para curvar o horizonte ou créanse íntegramente a través da tecnoloxía CGI. Un exemplo claro disto último é o vídeo en timelapse da NASA de 1990 da Terra supostamente filmado polo telescopio espacial Galileo desde 1,3 millóns de millas de distancia. Este vídeo mostra o globo terrestre xirando no espacio sen cortes durante 25 horas e mostra exactamente as mesmas nubes presentes, sen disiparse nin cambiar de forma ou ubicación durante todo ese tempo. En realidade, se observamos as nubes no ceo durante varios minutos, inevitablemente sucederán tres cousas. Todas as nubes se moverán, algunhas irán cambiando gradualmente de forma e outras disiparánse e desaparecerán por completo. Sen embargo, nas imaxes oficiais da NASA da bola xiratoria da Terra, a totalidade da capa de nubes do mundo enteiro non se disipa, transforma ou se move durante as 25 horas seguidas, o que, por suposto, é imposible e proba de falsedade. Un bo exemplo da falsificación por lentes de ollo de pez é o famoso salto GoPro Red Bull de 2012, no que o paracaidista Felix Baumgartner foi elevado a un récord de 39 km nun globo aerostático para logo saltar de regreso á Terra. 7 cámaras GoPro no exterior da nave e atadas ao mesmo Félix rexistraron todo o ascenso e descenso. Os observadores astutos notarán que desde o nivel do chan ata as 24 millas da cúspide, 38,6 metros, o horizonte é significativamente curvo,
e, sobre todo, permanece igual durante todo o ascenso. Isto débese a que a curva é artificial e creada pola lente de ollo de pez estándar das cámaras GoPro. Unha vez que Félix alcanza a súa altitude máxima e se abre a porta da nave, unha cámara ubicada detrás del sen lente ollo de pez revela a verdade mostrando un horizonte perfectamente plano, inmóvil a nivel dos ollos a 39 km de altura. En canto aos centos de supostas fotografías dispoñibles do globo, a NASA admite que se trata de imaxes compostas e non de fotografías reales. Eles afirman que as composicións están feitas tomando tiras de datos enviadas desde satélites e logo unidas mediante Photoshop e incluso coloreadas para a creación final. O analista sénior de programas da NASA e visualizador principal de datos, Robert Simon, admitiu nunha entrevista que están modificadas con Photoshop porque ten que ser así. Cando se comparan unhas con outras e se ve con ollo perspicaz, as inconsistencias fanse obvias. A coloración da Terra e os océanos e o tamaño relativo dos continentes cambia drásticamente entre as distintas imaxes e, a miúdo, presentan moi pouca masa terrestre para o 50% do globo. Varias das imaxes de Blue Marble Earth, a Terra canica azul, da NASA, teñen exemplos repetidos de patróns de nubes claramente copiados e pegados. Manipulacións informáticas realizadas sobre a imaxe da Terra tomadas durante as misións Apolo tamén mostran trucos fotográficos similares. Cando se eliminan os tonos dos fondos negros e se mellora o brillo, aparecen zonas rectangulares no globo onde foron pegados, demostrando novamente que son falsificacións compostas. Mais aínda, cando as imaxes da Terra da NASA se comparan coas dos rusos, chinos e outras axencias espaciais, as diferencias fanse evidentes e o feito de que son imaxes de Photoshop vólvese obvio. Se a NASA e as axencias espaciais mundiais puideran proporcionar fotografías e vídeos lexítimos e reais dun globo, por suposto que o farían. O feito de que continúen producindo e bombardeando nada máis que falsificacións por lentes ollo de pez ou por imaxes animadas mediante CGI é unha forte evidencia de que a Terra non é o que eles proclaman. 3. Auga. A natureza física da auga é que, estando contida e en reposo, a súa superficie sempre permanecerá horizontal. Esta propiedade física fundamental da auga é a razón pola que os constructores e enxeñeiros a utilizaron como ferramenta de nivelación durante milenios. Xa sexa nun balde, unha bañeira, un estanque, un lago ou un océano, a superficie da auga en reposo sempre permanece plana e non terá nunca a capacidade de mostrar convexidade ou algunha outra forma na súa superficie. Este feito é facilmente demostrable e empíricamente verificable, pero completamente en desacordo co que se nos di sobre o globo. Para que a Terra sexa globular e estea máis do 70% cuberta por auga, os océanos deberían estar curvándose de algunha maneira e pegándose a todos os lados dunha bola que xira rapidamente suspendida no espazo. É simplemente imposible facer que a auga se comporte desa maneira. Como calquera pode experimentar por sí mesmo, os corpos de auga non se adiren á parte inferior dunha pelota e non poden mostrar convexidade ou calquera outra forma na súa superficie. Os defensores do globo a miúdo sinalarán as gotas de auga, meniscos e tensión ou adhesión superficial, afirmando que estes son exemplos de auga curvada ou adherida a unha superficie. O cal non é máis que unha falacia de falsa equivalencia, xa que isto só ocorre a unha escala moi pequena, do tamaño dunha taza de café. Eles proclaman que océanos enteiros se envolven e se adiren á parte exterior dunha bola xiratoria,
non unha gota de auga ou un menisco nun vaso cheo ata o borde. A NASA tamén recentemente comenzou a falsificar bolas de auga mediante CGI, utilizando tecnoloxía de realidade virtual aumentada nun intento de convencer ao público de que a auga pode comportarse desa maneira. Este tipo de demostración, realizada nun marco de referencia inaccesible para o 99,99% da poboación, é, sen embargo, irrepetible para os científicos ou calquera escéptico, e, polo tanto, nin é científico nin é admisible como proba. Primeiro, refírense só a obxectos masivos do tamaño da Terra que teñen esta propiedade de atracción. Logo, como evidencia, mostran un fenómeno supostamente fora do noso marco de referencia terrestre. Noutras palabras, están alegando que corpos de auga poden dobrarse e adherirse arredor dunha bola e mostrar curvatura na súa superficie, pero só a unha escala demasiado grande para o público como para recreala. Entón afirman que tamén a auga pode formar unha bola e flotar suspendida no aire, pero outra vez só nun marco de referencia demasiado alonxado como para que o público o recree. En canto ao nivel da auga, os defensores do globo intentaron redefinir completamente o termo nivel para que se adecue ao seu dogma. A verdadeira definición de nivel é un plano horizontal sen desviación na súa elevación ao largo da súa superficie. A auga sempre busca e mantén o seu propio nivel horizontal e é por iso que se utilizou en nivelacións e en proxectos de construcción desde tempos inmemoriales para crear estructuras perfectamente horizontais, sen importar o seu tamaño. Os fanáticos do globo, sen embargo, insatisfeitos con esta verdade obvia e esta clara definición, intentaron redefinir o concepto nivel para que, en cambio, signifique curvado. A súa versión pro globo significa iguais alturas arredor dunha bola medido desde un punto central. Sen embargo, o feito é que ninguén chegou nunca a este hipotético punto central do hipotético globo terráqueo, polo que o seu redefinido concepto non pode probarse ou falsificarse. Ata que ese día chegue, teñamos a plena seguridade de que hai unha boa razón pola que o chamamos nivel do mar e non curva do mar. 4. O horizonte. O horizonte é sempre perfectamente horizontal 360 graus arredor do observador, independentemente da altitude. Se a Terra fora en realidade un globo, sen importar canto de grande, a medida que ascendera un observador, o horizonte permanecería fixo na súa posición e quedaría por debaixo do observador canto máis alto este subira. Na realidade, todas as imaxes tomadas desde globos, cohetes, avións e drons filmadas en lente de ollo de pez a alturas máximas de máis de 20 millas de altura, 32,1 kilómetros, mostran un horizonte completamente plano que aínda se eleva ao nivel dos ollos do observador. Son as imaxes da NASA e outras axencias espaciais, o horizonte cúrvase ou aparece por debaixo do nivel dos ollos do observador. No modelo heliocéntrico postúlase que o horizonte é a curvatura física do seu globo e a razón pola que os barcos que se alonxan dun observador na Terra desaparecen da vista. Esta é, de feito, unha das supostas probas orixinais da Terra globo presentadas por Aristóteles e polos crentes que aínda hoxe o repiten, pero ao usar a tecnoloxía moderna de zoom, agora sábese que o horizonte non é a curvatura física dun globo e eses barcos pódense acercar ata ter unha vista completa deles. Isto débese a que o horizonte non é un fenómeno físico e obxectivo en absoluto, senón máis ben un fenómeno óptico subxectivo basado na perspectiva dun observador individual.
Se o horizonte fora realmente a curvatura física obxectiva dun globo, entón os obxetos que se alonxaran máis alá del non poderían ser acercados de novo á vista e permanecerían fixos a medida que un observador ascendera. En realidade, sen embargo, o horizonte elévase xunto co observador sen importar a altura, e a tecnoloxía moderna de zoom pode traer á vista obxetos que se alonxan. Isto proba que a liña do horizonte non é un punto obxectivo de curvatura nunha terra convexa, senón máis ben a subxectiva liña de fuga da perspectiva desde o punto de vista dun observador dado. Citando "A Terra non é un globo" polo Dr. Samuel Robotham, na costa cerca de Waterloo, a unhas poucas millas ao norte de Liverpool, fixouse un bo telescopio a unha elevación de 6 pés, 1,8 metros, sobre a auga. Estaba dirixido a un gran buque de vapor que acababa de saír do río Mersey e navegaba cara a Dublín. Gradualmente, o mástil do barco que se alonxaba acercouse ao horizonte ata que finalmente, despois de transcurridas máis de 4 horas, desapareceu. A velocidade ordinaria de navegación do barco era de 8 millas por hora, 14,8 km por hora. De modo que o barco estaría ao menos a 32 millas de distancia, 59,2 km, cando o mástil se perdeu no horizonte. Os 6 pés, 1,8 metros, de elevación do telescopio requerirían descontar 3 millas, 5,5 km, por convexidade, o que deixaría como resultado 29 millas, 53,7 km. Isto, ao cadrado, multiplicado por 8 pulgadas, 0,2 metros, dá como resultado 560 pés, 170,7 metros. Descontando 80 pés, 24,3 metros, pola altura do mástil principal, encontramos que, de acordo coa doctrina da redondez esférica, o mástil do barco debería haber estado a 480 pés, 146,3 metros, por debaixo do horizonte. Moitos outros experimentos deste tipo fixéronse en barcos e sempre con resultados totalmente incompatibles coa teoría de que a Terra sexa un globo.